Hola, buenos días a todos. Vamos a esperar 5 minutiños hasta as 15 ou 16 para que entre todo o mundo e comezamos ca sesión, vale? Bo día. Bo día. Bueno, pois vamos a ir dando comezo a esta sesión de formación. Bueno, antes de nada, quería darlles as gracias especialmente á Rede Usumo e ao Liesga por contar con nós para ofrecer este servicio de formación, vale? Eh, Nada, sin moito máis, vamos a ir vendo un pouco os contidos da formación e que vamos a tratar nesta. Entón, o que veremos na sesión de hoxe vai ser basicamente unha introdución ao concepto de ciberrisco e as maneiras nas que nos pode afectar as persoas. Identificaremos as amenazas máis comuns que hai para as entidades de economía social, como son o phishing, malware, roubo de datos, fraude en liña, suplantación de identidade. Analizaremos casos reais de ataques informáticos a cooperativas ou entidades empresariais. Analizaremos os factores de risco específicos dos sectores da economía dos coidados, agroalimentación, economía circular, enerxías renovables, industrias culturais e novas tecnoloxías. E veremos tamén algunhas medidas de protección básicas para minimizar estas vulnerabilidades e mellorar a seguridade en liña. Vale? Entón, antes de comenzar a sesión, preséntome, vale? O meu nome é David Barros Camaño, son consultor na área de ciberseguridade do NIT. O meu enfoque principal actual é a parte ofensiva, inda que somos unha empresa de ciberseguridade, perdón, que ofrecemos tantos servicios de consultoría en canto a certificacións estilo ISO 27000, NIS2, ENS, etc. A miña parte de especialidade neste caso é a ofensiva. Somos de aquí, de Galicia, de Milladoiro máis concretamente, pero damos soporte a empresas de toda España ou incluso de todo o mundo. Todo o que vos vou contar hoxe en parte basándome na miña experiencia traballando aquí en Duin por contalle tamén. Vale? Entonces, sin moito máis, comenzamos ca formación.
Esta formación está plantexada para que dure un aproximado de 2 horas. Nestas 2 horas veremos o contido da formación e reservarei uns 10 minutos, máis ou menos, para dudas ou calquer tipo de pregunta que surxa nela. Gustaríame, se fose posible, que as dudas foran todas ao final, xa que pode haber algún punto que ao mellor surxe unha duda no punto 3 e se resolva no punto 5. Entón, deixamos as dudas para o final e despois resolverémolas todas sin ningún problema. A formación vai ser íntegramente en galego e, sin moito máis, vamos alá. O primeiro que veremos será o ciberrisco. Entonces, vamos a definir antes de nada que é o ciberrisco, que é a posibilidade de sufrir perdas ou danos como resultado dos incidentes relacionados co uso das tecnoloxías digitais. Neste mundo que temos hoxe en día, cada vez máis conectado, comprender e xestionar os riscos cibernéticos é esencial para protexer a nosa información, a nosa privacidade, a continuidade e disponibilidade das aplicacións e das nosas actividades. Estes riscos pódenos afectar tanto a nivel particular como a nivel empresa. E veremos como tamén do ámbito personal poderemos levar algunhas ameazas incluso ao ámbito da empresa ou viceversa. A situación actual. Ben, a situación actual é que España está sendo dos países máis ciberatacados durante estes últimos anos. No 2024 foi o top 5, no 2025 está xa dentro do top 3 e este ano estimase que pode chegar incluso ao top 1. Vale. Os ciberataques en España creceron un 35% en 2025 e superan os 45.000 diarios. Recentemente, non sei se o bichedes, estáse vendo en X constantemente ataques a empresas españois. Fai pouco se leu a noticia de un ataque a famosa empresa de componentes informáticos PC Componentes, ou está salindo nos xornales estes días tamén o caso de Endesa. Entonces, vemos como cada día hai máis noticias de que hai un porcentaje moi alto destes ataques que tamén son a pymes, que estas pymes pagan un rescate tras o ciberataque para recuperar os seus datos. Os ciberataques hoxe en día están en máximos históricos, vale? E nada, vemos como eso, en España dos países nos que non só somos atacados por quizás potencias estranxeiras, sino que o propio España tamén ten unha rede de cibercriminales moi ampla. Bueno. Vamos a pasar agora a ver algúns números para poder entender este tipo de ataques e a queñes afecta, principalmente. A infraestructuras críticas, en 2025 os ataques a infraestructuras críticas creceron un 43% en comparación ao 2024, como víamos nas noticias anteriores. O sector sanitario segue a ser dos obxectivos principais do ransomware e do roubo de datos. Institucións estatais e sistemas políticos, o incremento foi dun 35% nestes casos, nas incidencias en organismos e administracións públicas con campañas de phishing, ransomware dirixidas e concellos a gobernos autonómicos. Aquí quería facer un hincapé porque está salindo recentemente estes días, non sei se o bichedes, nas noticias o caso do Concello de Sanxenxo, que foi atacado recentemente por un ransomware. Organizacións financeiras, o 9% dos ataques con incidentes inclúen roubo de datos e ataques de ransomware. Son os ataques máis mainstream ou máis conocidos, por así decir. Telcos, transportes e sectores enerxéticos, máis do 22% dos ataques, e as PEMES, incluídas as organizacións de economía social, son máis do 60% das PEMES, vale? Inclúense os datos das PEMES porque non hai datos específicos de cooperativas e entidades de economía social, pero por estrutura e recursos están englobadas dentro das PEMES neste caso. Entonces, seguimos a pensar a quen lle vai interesar a miña empresa. Porque moita xente plantease esta dúda, é dicir, teño unha empresa pequeniña, ao mellor quizás de, non sei, 10, 15, 20 traballadores, e moita xente tende a pensar que non vai ser obxectivo de ataque por isto mismo, porque somos unha empresa pequena, non temos moito alcance, non nos conoce moita xente,
igual nos sorprendemos nesta formación, vale? No mundo do malware e dos cibercriminais, estáse vendo que cada vez hai máis especialización, vale? A especialización do mercado crea produtos nicho. Que quere dicir isto? Que crece o interese por comprar non só exploits ou malware, senón tamén por servicios especializados. O caldo de cultivo se lle suma o incremento de usuarios e os coñecementos masivos da tecnoloxía. A IA, que tanto se fala hoxe en día, é un destes ámbitos que axuda a que todo o mundo poida acceder cunha barreira de entrada moito máis sinxela para todo este tipo de tecnoloxías. Entonces, outra cousa que se lle suma a estes ciberataques é o uso da popularización do uso das criptomoedas, que facilitan moito o despregue de servicios facilmente fraudulentos. É dicir, as criptomoedas estánse vendo que axudan moito aos ciberdelincuentes a recibir os pagos dos seus ataques e poder blanquear ese capital. Lendo isto e levando un pouquiño ao futuro, podemos ver como hai unha reducción do orzamento en ciberseguridade, de que estes anos sí que está habendo algúns programas que incentivan isto, creemos que todavía non é o foco principal. Estamos vendo que os ataques cada día son moito máis profesionales, específicos e de calidade, que hai moi malos hábitos por parte das persoas usuarias. A gran maioría dos ataques estamos vendo que non son tanto por barreiras que poñan as empresas tecnolóxicas, é dicir, as barreiras tecnolóxicas das empresas suelen estar bastante ben, sino que o factor determinante, o factor de entrada principal suele ser as persoas, as malas prácticas das persoas, suele ser a cousa máis vulnerable das empresas. Entonces, nesta formación vamos a intentar potenciar eso para que en lugar de ser a parte máis vulnerable, seamos a parte máis forte. Entón, o que comentaba un pouquiño antes, non? Que buscan de nós realmente os cibercriminales? Que buscan das nosas empresas? Pois ben, os cibercriminales ou os cibercarrachos queren cartos, como calquera outra empresa, vale? Temos que pensar nos cibercriminales non como esa imaxe que nos venden as películas de un rapaz xoven dos 18, 19, 20 anos sentado detrás dun ordenador cunha capucha posta e que el fai todo, senón como organizacións. Realmente son empresas, e empresas incluso grandes. Entón, que buscan estas empresas? Como calquera outra empresa, busca obter rédito económico con acceso aos nosos equipos ou aos nosos datos. Entón, estas empresas o que fan é rouban os nosos datos e véndeno de diferentes xeitos e todos acaban con ese obxectivo, gañar cartos. Como se gañan eses cartos realmente? Pois os cibercarrachos ou os cibercriminais o que fan é rouban estes datos e intercámbiano en mercados ocultos eh, a, normalmente o medio de pago suelen ser criptomonedas, vale? Para qué? Para veremos máis adiante, para poder camuflar os pagos e poder blanquealo. Basicamente, a ventaxe que lles ofrecen, neste caso, as criptomoedas polo seu sistema e polo seu diseño, é que non requeren nin bancos nin intermediarios, son difíciles de rastrexar utilizando algúns métodos e permiten transaccións relativamente rápidas e de forma global, descentralizada. Algúnas formas de vender estes datos ou de mercantilización son a venta directa dos datos roubados, o que falaba antes. Un exemplo, unha base de datos con miles de correos e contrasinais véndese por unha cantidade fixa de criptomoedas. É dicir, se eu consigo acceder á base de datos da empresa X, podría vendela no mercado negro por $3.500. Neste caso non serían dólares, sino sería Bitcoin, que serían 0,000 Bitcoins. Extorsión ou chantaxe. Un cibercriminal, outro método moi habitual, é que consigue entrar nunha organización, cifra os arquivos e os datos desa empresa, un ataque conocido, un malware conocido como ransomware, e exixe o pago en criptomoedas para liberalos. Si queres que eu che dé acceso aos datos de novo, simplemente tesme que dar X criptomoedas nesta dirección. Intercambios de servicios ilegais
outro exemplo tamén moi conocido, como falábamos antes que os cibercriminais se organizan en empresas, pode haber servicios B2B, é dicir, empresa con empresa, e falanse entre eles. Usan os datos roubados como moeda de cambio para mercar ferramentas de hacking ou accesos a outros sistemas. É dicir, eu son un cibercriminal que consigue atacar a túa empresa, vale? Pois entón o que fago é intercambio os datos con outro cibercriminal que realmente lle interesan máis que a mí. A min ao mellor os datos desa empresa en concreto non me interesan, pero hai outro que sí. Vale. E logo, suplantación de identidade. Hai cibercriminais que se dedican a crear perfis falsos con datos persoais reais, é dicir, compran eses datos personales e dedícanse a crear un perfil falso para cometer fraudes financieros e convertir os seus beneficios en criptomoedas, basicamente. Para, para defendernos destes cibercriminais é importante que pensemos un pouquiño como eles, vale? É dicir, é complicado a nivel técnico, podo entender que sea complicado para algunhas persoas situarse nesto, pero o que se trata é de ter o coñecemento xeral de como funciona. Entón, para aquelas persoas que non estén tan familiarizados co tema das criptomoedas, vamos a definir un pouco que son e por que os cibercriminais optan por este medio de pago en lugar de utilizar o coñecido como diñeiro fiat, que é o que utilizamos no noso día a día, os euros, dólares, os cartos metálico, a tarxeta, etc. Entón, as criptomoedas son un tipo de diñeiro digital que non depende de bancos ou gobernos, vale? É un sistema descentralizado. Non hai unha entidade que regule cantas criptomoedas dun tipo debe haber. É dicir, non existe unha entidade que regule cantos bitcoins hai. Eso vai basado no protocolo de Bitcoin e establecese que hai un número limitado de tokens. Non é como, por exemplo, o noso diñeiro fiat, no caso de Europa, o euro, que o determina o Banco Central que cantidade de euros hai. Se necesitamos máis euros, o Banco Central pode coller e imprimir máis euros. Entón, aumentaría a cantidade de euros que hai no mercado. A base de tecnoloxía de cripto básase na blockchain, que permite rexistrar todas as transaccións de forma segura e transparente. Para aquelas persoas que non sexades tan técnicos, pensade na blockchain como se fora un libro moi grande de rexistro no cal se vai anotando cada unha das transaccións que se fan con esas moedas. É dicir, no meu caso, David compra 3 bitcoins a outro usuario. Outro usuario pasa 3 bitcoins a outro usuario. E levaríase ese rexistro de as transaccións que se efectúan con bitcoin neste caso. Vale, vou empregar bitcoin ao largo de toda a presentación, como veredes, porque é a criptomoeda máis mainstream, por así decir, ou a que máis se está en boca de todos. Entón, outra ventaxa que teñen as criptomoedas é que non existen físicamente, vale? Como os euros, por exemplo, úsanse en internet para mercar ou vender ou intercambiar bens e servicios, inda que non é moi habitual velas en moitos ámbitos, sí que está aceptado como método de pago en moitas empresas ou industrias. Son descentralizadas, como decía antes, eso quere dicir que non están reguladas ou controladas por unha única entidade. Entón, unha realidade incómoda que nos temos que afrontar é que, pese que as criptomoedas, quero dicir, non quero demonizar as criptomoedas tampouco, non é que as criptomoedas por si mismas sexan malas, sino o uso que se lle pode chegar a dar é que o Bitcoin, por exemplo, ou as criptomoedas en xeral, están moi apoiadas por economías grises. Quero dicir, as criptomoedas utilízanse como elemento indispensable no cibercrime. Eso foi unha realidade desde o principio. E tamén se usan como ferramentas de branqueo de capitais de actividades ilexítimas, como a venta de drogas ou a venta de datos. Entón, o lavado de criptomoedas, porque moita xente levarás a pensar, oye, pero realmente se eu teño euros, como consigo convertir esos euros en criptomoedas ilegais ou como consigo convertir as criptomoedas que me paga unha empresa a través dun fraude en criptomoedas legais, vale? O tema está en que os cartos entran en criptomoedas, é dicir, cando o cibercriminal recibe o meu pago en criptomoedas, o que fai é utilízanse
distintas formas, por exemplo, hai unha forma que se chama Tornado Cache, para eliminar esas pegadas. O cal fai que o libro de rexistro do que falaba antes non sexa completamente trazable e non se poida ver, o sea, sí que se podría ver, pero é técnicamente moi complicado ver o rastro desas moedas. Entonces, unha vez o rastro desas moedas se perde, convértese outra vez nun activo comercializable e pódese levar outra vez a cartos. Teño X bitcoins que valen tantos euros. Entón, cambio os bitcoins por euros e xa volvo a ter diñeiro fiat para utilizar en calquer comercio normal. Como nos infectamos? Para entender o punto clave desta presentación é importante entender como nos infectamos. Cales, aí vou vos deixar unha pequena reflexión para vos, para que pensedes un pouquiño, cales poden ser as formas máis habituales polas cales os usuarios nos infectamos, vaya, os usuarios son infectados. Faced esa reflexión interna vos e pensade cales creedes que poden ser, vale? Mentres tanto, vou vos falar un pouquiño do que chamo, do que se conoce como a supply chain do cibercrime. Vale. A supply chain é un conxunto de procesos, proveedores, servicios externos que unha organización necesita un pouquiño para funcionar, vaya. En ciberseguridade coñecemos a cadena, a chain, como algo que incluye o software de contabilidade de compras, hasta a empresa que mantén os servidores, o proveedor de internet, un pouquiño todo ese proceso, non? Explicando un pouquiño que son estes proveedores de materiais primos ou esa cadena de suministro, xa con eso xa non necesitamos saberlo todo, é dicir, só necesitamos saber quen compra cada peza. Non necesito saber todo da organización, simplemente necesito saber un pouco quen son eses proveedores e quen compra cada peza. Explicando un pouquiño a foto que podedes ver aquí, os 0 days son vulnerabilidades que nadie conoce aínda. É como, por así decir, como comprar os planos secretos dunha caixa fuerte que o fabricante que se cree que son inviolables, non? Entonces, despois temos os malware e os virus, que son, aquí é como se compráramos armas ou exploits, por así decir. Son os virus per se. Hai distintos tipos de troianos, por exemplo, o CryKit, o WannaCry, son algúns tipos de ransomware, non? E son servicios para camuflar o malware, que algunhas veces hai software lexítimo que ven camuflado con malware. Entonces, temos tamén os proveedores de credenciais e phishers, que son especialistas en engañar as persoas para roubarlles contraseñas. Temos os hosting e escaneos, que son a infraestructura técnica. Alquilan os servidores, que poden ser cerrados pola policía. Entón, con todo isto, danos lugar ao cibercrime como SaaS, vale? Un SaaS é un software as a service, isto podémolo ver porque os criminales chegan a un nivel de especialidade no cal xa non é unha persoa sola que executa todos os tipos de ataques, senón que cada unha das partes do ataque, os cibercriminais especialízanse nesa rama, por así decir. Con isto quero dicir que un cibercriminal pode ser un especialista en facer campañas de phishing, outro pode ser especialista en crear malware ou virus, outro pode ser especialista en roubo de datos. Entonces o que fan é póñense en contacto entre eles, comparten información e axúdanse, de tal forma que eu falo co especialista de phishing para que me consiga o acceso inicial, despois falo co experto en malware para facer un malware ad hoc para esta organización, ou podo falar co experto en roubar datos para que me axude a roubar os datos da organización, etc. Entón, tendo un pouquiño isto en conta, vamos a ver agora algúns casos que hai de como, por exemplo, o prezo dunha compañía biomédica poden ser 3.500 euros, neste caso, vale? Aquí estamos falando da base de datos, usuarios, contraseñas, todo.
Outro caso que falábamos era un pouquiño o coste destas ferramentas. É dicir, si temos en conta que os cibercriminais actúan como empresas, temos que ter en conta tamén que estas empresas teñen produtos. Estes produtos é o malware. Os precios destes malwares ou estes produtos que desarrollan poden costar $75, $150. Vemos que son precios realmente asequibles po impacto que poden ter nunha organización. Estes servizos incluso se ofrecen como se foran unha especie de Netflix de malware, é dicir, pagas unha suscripción mensual e os cibercriminais vanche actualizando malware, vanche dando updates, van correxindo cousas para que o antivirus lle sexa máis complicado de detectar. O prezo, por exemplo, aquí temos outro caso do prezo dun troiano bancario para un móvil que pode costar uns $300, $5.000 en caso de collelo lifetime. É dicir, estamos vendo como incluso nos fan ofertas para comprar este malware. É dicir, son estrategias de marketing a nivel empresarial. Aquí podemos ver o prezo de millóns de credenciais. Neste caso de aquí que estamos vendo en pantalla, a captura da dereita onde se ve Google Chrome, vale? Isto é dun modelo dunha ferramenta que ofrece unha suscripción mensual, perdón, unha suscripción anual que ronda os $3.000 e a cal nos ofrece bases de datos filtradas de clientes para que os cibercriminais poidan acceder. Como estamos vendo, isto é, xa vos decía, como un Netflix de credenciais roubadas. Pago unha suscripción e manteño un servicio constante destas bases de datos. Que sale unha base de datos nova? A propia organización encárgase de metela no seu servicio e eu podo seguir consumindo estes datos. É algo moi sinxelo. Vale. Aquí, esta parte é especialmente, gustame especialmente enfatizala, porque moitos usuarios ou usuarias tenden a pensar que realmente non pasa nada por exemplo, ter o crack do meu programa favorito para ofimática, para edición de vídeo, para modelado de pezas, como por exemplo Office, Photoshop, AutoCAD, etc. Aquí quero recalcar que é máis común do que vos creedes ver cada vez menos, por suerte, pero ver activadores, coñecidos comúnmente como cracks, vale? Para programas eso, típicos de oficina, como poden ser o Office, o Photoshop, AutoCAD, etc. Quero recalcarvos e facervos entender que os cracks son instaladores que vos ofrecen en liña o 99,9999% dos casos podo vos asegurar de que veñen con un pequeno agasallo, vale? Que isto é o malo. Isto moita xente non entende, pero realmente o que falaba antes, se vos poñedes na mente do cibercriminal, son organizacións, son empresas. Vos pensades que unha persoa ou unha organización se vai tomar a molestia de conseguir romper a forma que ten Office, Photoshop, etc., de autenticar o seu servicio dunha maneira gratuita para que vos o utilicedes? Costa un pouquiño de creer. Entón, é moi común ver cracks, activadores de licencias, vale? Seguro que algún destos que vou a mencionar ahora mismo vos sona a todo o mundo, como poden ser KMS Pico, KMS Auto, KMS Tools, que son os activadores que se utilizan normalmente para Windows ou Office. Seguro que algún de vos sona esta imaxe de aquí ou esta de aquí para activar Windows, verdad? Ou Office. Tamén podemos ver o Universal Adobe Patcher, que é a ferramenta para activar, entre comillas, e recalco entre comillas, Photoshop, Illustrator, Premiere, etc. Generadores de claves, incluso teño visto algún crack para activar servicios de antivirus. É dicir, eso me parece o colmo, vaya. Pero bueno. Unha cousa común que podemos ver neste tipo de distribucións de malware e de software ilegal é que normalmente nos van a dar uns pasos moi concretos a seguir. Cando buscamos, por exemplo, en YouTube, como vemos aquí na imaxe da pantalla, descargar Office 2025 gratis.
podemos ver que na gran maioría dos links que nos van a ofrecer son servicios externos, son de Mediafire, son de Megaupload, etc. O sea, servicios completamente alleos a Office, a Adobe, etc. O proceso de activación destes cracks ou licencias suele ser común que nos digan, oye, para activar a licencia debes antes desactivar o antivirus ou añadir unha excepción nel para permitir que o programa faga cousas, requerir os permisos de administrador, lanzar o programa co antivirus incluso totalmente apagado e sin internet nun inicio, despois, ao mellor xa nos din, sí, despois xa podes ter internet, porque realmente o que quere o cibercriminal, según o medio de ataque que utilice, se queres filtrar os nosos datos, necesita internet para mandar os nosos datos ao seu servidor. Se non necesita internet, simplemente vai cifrar o noso equipo, pode facelo completamente offline. Por que non queren que nos conectemos en liña? Básicamente, para que o noso antivirus non poida falar con Microsoft ou con sea o proveedor do vosso antivirus para comprobar se o programa que está instalando está na base de datos de virus. E por último, é moi común que nos diga que debemos desactivar as actualizacións automáticas do noso software. Cando vexamos este tipo de patróns de comportamento para instalar un programa, sospeitade, vale? Incluso teño visto algunha xente que utiliza cracks ou modificadores para os videoxogos. É dicir, teño un videoxogo no cal quero utilizar trucos ou melloras podo descargar un programilla, incluso os hai que os venden, vale, por un precio, hai nos gratuitos, como podedes ver na imaxe da esquerda, perdón, ou de pago, como vedes na imaxe da dereita, e ofrecen trucos ou melloras en certos videoxogos. Hola, Carlos. Hai, hai... Todos, Ricardo, ¿tú qué tal? Hola, sí, perdón. Puede Hai que- certo tipo de ataques que eso, requieren de primeiro que infectemos un... Vale, entón, neste tipo de mercado de videoxogos, incluso nos atopamos malware que realmente acaba infectando os equipos. Aquí podedes ver unha imaxe na cal se está utilizando un truco, un suposto binario que mellora, ou un suposto archivo, que nos dá uns trucos no xogo, non? Entón, pasamos este suposto truco por unha páxina conocida como é Virus Total e xo non la marca como totalmente maliciosa. Se nos instaláramos este software no noso equipo, posiblemente teñamos un virus dentro. Entón, entran dentro da nosa rede se consiguen acceso ao noso equipo. Entonces, unha vez teñen acceso ao noso equipo, poden incluso ver as túas contas de pago, ver as tarxetas de crédito, ver as túas suscripcións, usar o teu equipo incluso para minar criptomonedas ou atacarse con ransomware directamente e ciberextorsión. Cifranche o equipo e a partir de aí pidenche un rescate. Entón, vamos a ver exemplos desto. Utilizan, como vimos antes, calquer medio e dispositivo para atacarnos. Incluso programas de ofimática orientado a empresas, programas como videoxogos orientado a usuarios finais, claramente. E outro caso, tamén moi conocido, son o tema das APKs. Moita xente utiliza APKs modificados de fontes externas a Play Store ou App Store para obter aplicacións que son de pago de forma gratuita. Entón, como vimos nos exemplos anteriores, os cibercriminais suelen ofrecer algunhas aplicacións lexítimas de forma gratuita. Recalco, de forma gratuita. Sen embargo, o que nos topamos logo é que estas aplicacións teñen o bicho. Aquí podemos ver, por exemplo, como algunha destas aplicacións logo tiña asociado o que se lle conoce na industria un command and control, é dicir, un servidor donde se exfiltra a información e consiguen acceso ao noso equipo.
O command and control utilízase normalmente para enviar comandos ao noso equipo de forma remota. Por exemplo, activar a cámara, activar o micrófono, sacar unha captura de pantalla, sacar unha foto, recolectar os datos das tarxetas de crédito, etc. Ou incluso a veces solamente navegando. É dicir, estamos co noso navegador desactualizado e de repente entramos nunha páxina que pensamos que é unha cousa e non o é. Isto é un exemplo de un código malicioso escrito en JavaScript, que é o lenguaxe que utilizan todos os navegadores, o lenguaxe máis común do mundo en Internet, e ocúltase dentro das páxinas web ou de correos electrónicos legítimos. Vale. Para os usuarios un poquinho menos técnicos, podríamos decir que isto é como recibir unha carta que parece normal, pero que ao abrila ten como unha especie de tinta invisible que lle dá instruccións a alguén para que abra unha porta traseira na nosa casa. Entón, como funcionaría un pouco máis técnicamente este ataque? Para que se entenda o riesgo real que corremos, este ataque funcionaría como? O gancho inicial ou a infección prodúcese cando o usuario visita unha web que foi hackeada previamente ou abre un correo que contén HTML malicioso. O código JavaScript, neste caso, utiliza o CryptKey, está escondido ou no diseño da página. Logo desto, ejecuta unha ejecución silenciosa, sin que o usuario faga clic ni nada extraño, o navegador lee o código, e aquí é onde o troiano aproveita unha vulnerabilidade ou un buraco no navegador ou nos seus complementos. E onde está o dano nesto? Unha vez dentro, a súa función principal suele ser descargar outros virus máis peligrosos, outro malware máis peligroso, como pode ser un ransomware, ou incluso un spyware, ou un adware tamén para monetizar o noso navegador. Un ransomware cifraría o noso equipo, un spyware o que faría sería exfiltrar os nosos datos, e un adware o que faría sería abrir ventanas, de repente, típico de casiños en liña, páxinas de apostas, etc. Entón, todo isto recae en que non require un error obvio, é dicir, o usuario non comete un error per se, a diferencia dos outros ataques donde hai que descargar un archivo exe sospechoso, aquí basta con navegar por un sitio que creemos seguro. Entón, sigamos. A veces, realmente, os atacantes simplemente consiguen acceso á nosa infraestructura solamente existindo, como decía antes, co tema dos 0 days. Aquí, moita xente levas as mans á cabeza pensando que somos moi vulnerables aos 0 days. Os 0 days son moi pouco comuns, vale? Ollo, quero recalcar que existen e hai que terlos en conta, pero tamén temos que ter en conta cal é a casuística de que isto se dé. Vale, veremos un poquinho máis adiante isto en profundidade. Isto non quere decir que non teñamos que ter os nosos servicios actualizados, sino ao contrario, que debemos ter os nosos servicios o máis actualizados que poidamos para evitar que nos exploten estes 0 days. Cando sale un 0 day, normalmente as empresas que teñen ese produto afectado suelen sacar parches para actualizar esta vulnerabilidade e que quede corrixida. Aquí podemos ver capturas de foros donde se venden estos 0 days por un prezo realmente asequible. Hai algúns que parten de $1.000, dependendo un pouquiño do impacto do servicio, e outros que incluso millóns de dólares, ou hai outros que incluso non se comercializan, vale? Hai 0 days que teñen organizacións ou criminais, explotan eles activamente e non nos sacan ao mercado nunca para así poder seguir explotando eles activamente. Vamos a ver a continuación como sería o percorrido que faría un cibercriminal desde unha pequena startup de 5, 6, 10 empleados hasta incluso unha gran enterprise, unha gran empresa. Comezan hackeando ou atacando pequenas empresas sen moitas medidas de seguridade.
Logo desto, establecen lazos e vínculos e especialízanse, o que falábamos antes, cada un colle o seu ámbito que máis controla e especialízase nese punto, e aumenta o perfil da víctima, aumenta o pago, pero baixa a porcentaxe cobrada. Logo, crean mafias especializadas e empresas con lazos vinculados entre eles. Novos sitios de ataque, desenvolven ataques de tipo 0 days, etc. Entón, vamos agora a definir un pouquiño que son as ameazas e os factores de risco en entidades de economía social. Porque nós ou as pequenas empresas poden ser un obxectivo moi suculento. Non nos atacan por grandes, senón por accesibles. Isto quere decir que as estructuras pequenas ou medianas suelen ter moi pouca protección técnica ou menos protección técnica, mellor dito, que as grandes empresas, por un tema de recursos, básicamente. Alto nivel de confianza interna, corporativismo, voluntariado, etc. A xestión dos datos sensibles en pequenas empresas suelen ser un pouquiño máis laxa que nas grandes empresas que teñen protocolos definidos, as persoas usuarias, doantes, contas bancarias, non suele estar tan protocolizado ou estandarizado como nas grandes empresas, e teñen unha gran dependencia das crecentes ferramentas digitais que hai, como correo, xestión económica, etc. Non nos atacan porque somos pequenos para os atacantes, somos baratos de atacar. Entón, as amenazas máis habituais neste tipo de empresas, como falábamos un poquinho ao principio, son o phishing dirigido, vale? Que para falar do phishing, aquí o que vamos a ver é, vou explicar un poquinho que son os tipos de phishing que hai, que temos o phishing tradicional, que é o phishing por correo, que é o que vemos todos os días, o máis habitual, o phishing, que sería por chamada de teléfono, o smishing, que sería por mensaxes de SMS, seguro que a moitos de vós ou a todos vos chegou o mítico mensaxe da DGT que vos di que tendes unha multa pendiente que premades no ligazón, vale? Estes son os tipos de phishing que hai. E dentro do phishing, por correo electrónico, temos as campañas de phishing normais e temos as campañas de spear phishing, que son tipos de campañas específicas para a nosa organización e específicas a nós. Un exemplo desto sería se sabemos que os usuarios da organización X cobran as nóminas o día, invento, o día 1 de cada mes, pois entón o cibercriminal o que fai é unha campaña coa plantilla de correo que utiliza a organización ou suplantando a páxina que utiliza a organización para o cobro da nómina ou donde se suban as nóminas e mándalla un día antes ou unhas horas antes de que a empresa lexítima proceda co pago. Desta forma, os usuarios premen no ligazón e van á páxina de phishing. O spear phishing, outras casuísticas que se suelen dar son temas de subvención falsas a empresas, comunicacións falsas con bancos, tamén é moi habitual, cando a empresa fai transaccións B2B entre empresas, suélese dar casos de que os cibercriminais interceptan a comunicación polo medio e fanse pasar pola empresa cambiando o número de conta. Ou incluso notificacións que a administración pública falsas. Outra das amenazas máis habituais é o fraude do CEO. O fraude do CEO abusa duns principios básicos que son a autoridade, a urxencia e a confidencialidade. A autoridade quere decir que os atacantes o que fan é suplantan a alguén que non admite un no por resposta. Por exemplo, o CEO, o director financiero da nosa empresa. Urxencia, por qué? É para unha operación que se fai a certa hora, con certa... Témolo que facer xa, ahora mismo, estamos nunha auditoría secreta. O obxectivo do cibercriminal neste caso é que o estrés bloquee o noso pensamento lógico como usuario. Non nos o plantexemos siquiera, simplemente facemos a acción que nos están dicindo. É o principio de confidencialidade. É dicir, o que nos van a decir os atacantes neste caso é que non digamos nada a nadie, todavía isto pode arruinar o negocio, é algo que é secreto, non o comentes cos teus compañeiros, isto é un proceso delicado, etc. Así evitan que a víctima consulte con un compañeiro ou
e se rompa toda a interacción que ten con el, non? Como podemos evitar este tipo de ataques ou de estafas? Cando o cibercriminal nos require isto, normalmente é por un tipo de cambios en conta bancaria ou solicitudes de pagos ou compras de tarxeta regal. Vale? Cando vexa este tipo de patrón, é sospeitable. Por qué? Porque hai que sempre verificar con un canal alternativo, que se conoce como un doble check. Se recibes un mail pedindo un cambio de conta, nunca respondes ese mail. Chama ao teléfono ao número que xa teñas guardado previamente, utiliza o chat interno para confirmar con outra persoa, este tipo de mecanismos. Ou utilizar o que se coñece como o procedimento dos 4 ollos. Que quere decir isto? Establecer unha política de empresa que calquer cambio de conta bancaria na base de datos de proveedores debe ser aprobado por mínimo 2 persoas. Tamén podemos incluso chamar ao proveedor, se o cambio ven supostamente do proveedor, chamamos ao noso contacto habitual, como falábamos antes, para que nos confirme este cambio. Debemos fixarnos tamén, se é posible, ainda que isto pode ser complicado algunhas veces, entendo polo flujo da propia compañía, que o dominio sea realmente o que nós temos habitualmente. Si o dominio co que nos comunicásemos é empresa.com, que sea empresa.com, non empresa con dúas pes.com. Os atacantes tamén utilizan estes dominios que se coñecen como lookalike, perdón. Vale, vamos a continuar agora con outra das amenazas máis habituais que é o malware e o ransomware. Para o malware e o ransomware, un canal moi habitual de difusión é utilizando o SEO poisoning, vale? Esta é unha táctica moi efectiva, é que cando buscamos algo en Google, por exemplo, descargar visor de PDF gratuito. O convertidor de archivos, ou convertidor de archivos ou algo polo estilo, os primeiros resultados a menudo son anuncios pagados, vale? E son webs clonadas ou herramientas populares. Como funciona? Ti descargas o instalador aparentemente lexítimo e realmente o que instalas non é o programa que ti queres, senón o programa que ti queres e en segundo plano o malware ou virus que o atacante nos quere inyectar no equipo. Entón, unha red flag ou unha bandeira roxa que debemos ter en conta é cando o archivo descargado non é un archivo ejecutable normal ou se queremos descargar un PDF normal, é que nos veña dentro dun archivo tipo zip, vale? Protegido con contrasinal incluso. Por que fan isto? Básicamente fano para que o antivirus non poida escanear o contenido do archivo antes de que ti o abras. Ou incluso un archivo .iso, .vhd, son formatos moi comuns. A veces non é un archivo novo, sino que é unha actualización, entre comillas, necesaria. É moi común que nos navegadores nos salga o aviso de o teu navegador Chrome está desactualizado ou falta un códec para ver este vídeo. Ou nos documentos de Office que recibamos un Excel, por exemplo, e que nos diga este documento está protegido. Fai clic en habilitar contenido ou habilitar macros para visualizalo. Isto é un peligro, por qué? Porque ao usar este botón damoslle permiso para executar código, é dicir, as macros son código. Para qué? Para que tome o control da nosa terminal, cifre os nosos archivos ou todo este tipo de cousas que xa vimos. Vale, aquí tendes un exemplo de SEO poisoning, vale? Buscamos descargar archivos PDF gratis, os 4 primeiros sí que poden vir dunha fonte aparentemente lexítima, pero se nos damos de conta, bueno, non se ve moi ben polo tema de resolución, pero a cuarta fonte que podemos ver está en Softonic. Eu atopei, o sea, eu quero descargar o Adobe Reader, neste caso, para ver PDFs, mándame a Softonic, unha fonte alternativa e que non é de Adobe para descargar este programa. Non o podo garantizar, pero seguramente este veña con algún tipo de regaliño. Cando que iramos descargar un programa, é importante ir á fonte oficial. Entón, as amenazas máis habituais, como falábamos antes, son a suplantación de perfis en redes sociales
ou nomes de entidades para a estafa. Aquí o que fai o atacante é copiar a foto de perfil, a biografía, as últimas publicacións dun usuario, crear un nombre de usuario casi idéntico, é dicir, se eu me chamo Juan Pérez, pois o atacante vai crear unha conta que se chame Juan Pérez barra baja, por exemplo. E o objetivo desta estafa é facer unha estrategia de emergencia ou favor. Unha vez que o seguidor acepta a solicitude de amistade no perfil, o criminal ataca por mensaxe privado, vale? Por DM. Tipo de gancho habitual, hola, perdín o acceso á miña conta principal do banco e necesito axuda urgente. Ou hola, estou nun taxi e necesito que me envíes X cantidade de cartos para pagarle ao taxista porque perdín a tarxeta ou está bloqueada. Ou envíame X cartos porque teño que pagar a conta no restaurante e non, ahora mesmo non me vai a tarxeta. Isto é moi habitual. Outra estafa moi habitual neste tipo de contas é facer publicacións nas nosas historias de Instagram, por exemplo, cunha oportunidade de inversión falsa para que os nosos amigos caigan pensando que ti xa aprobaches esta ferramenta ou esta forma de inversión e estás tendo unhas rentabilidades abrumadoras. É dicir, con 50 euros que invertiches, estás ganando 3.000 euros, vale? É dicir, rentabilidades totalmente abrumadoras. Ou moi habitual tamén que nos pidan o código de WhatsApp, é dicir, que nos chegue un WhatsApp que nos pasen un código que nos vai llevar, é dicir, vai chegar un código por SMS e que tens que facer clic nese código, nese link para desbloquearlle o WhatsApp ou acceder á súa conta. Ese código suele ser normalmente o segundo factor de autenticación da nosa propia conta de WhatsApp. Si isto ocurrise a nivel profesional, suele ser máis ben por tema de LinkedIn. Aquí, a forma de operar que teñen os atacantes é falando de falsas ofertas de emprego, por exemplo. Utiliza un perfil clonado dun reclutador, dun CEO ou algo polo estilo para pedir datos sensibles, DNI, conta bancaria, números de teléfono, emails. Con isto, fan dano á marca, lógicamente, que están suplantando, porque poden publicar contenido inapropiado, falso ou extorsionar incluso á empresa para cambiar ou borrar a foto de perfil. Claro. Como detectar que este perfil é un perfil falso ou un perfil clonado? Para eso, temos algúns métodos que son, por exemplo, fixarnos na fecha de creación do perfil. Se o perfil é moi reciente, de fai uns días ou fai unhas semanas, podemos sospechar. Se o número de seguidores é moi inferior ao perfil real, se o perfil real, por exemplo, ten 500 seguidores e este só ten 12, tamén podemos sospeitar. Mensaxes inmediatos, sin nada máis aceptar a solicitud, xa nos escriben pedindo un favor ou falando de cartos, tamén temos que sospeitar. A calidade de imaxe das fotos, inda que isto era un pouquiño antes, quero dicir, antes viese máis, agora xa se ve bastante menos, a calidade das fotos solese ver pixelada, vale? Son capturas de pantalla do perfil original, entón pode ser que a resolución baixe un pouquiño. Está un pouco máis complicado de detectar, podo entendelo, pero os outros suelen ser indicadores bastante fiables. Entón, cales son os nosos factores de risco realmente? Aquí tamén, un pouquiño como antes, reflexionade de cales pensades que son os factores de risco que temos nós como usuarios. Os factores de risco específicos na economía social son factores basicamente estructurais. Uso de dispositivos personais VOD no entorno corporativo, moi habitual. Falla das políticas escritas, todo é palabra, isto é moi común en pequenas empresas e startups. Rotación de persoais voluntarios e temporais, tamén moi común en pequenas empresas. E dependencia de un ou dúas persoas que supuestamente saben de informática, vale? Se algún de vos estuvo traballando algunha vez nunha pequena empresa, seguro que lle sonan todos ou polo menos algún destes puntos. Vale. O caso do VOD, VOD son as siglas de Bring Your Own Device, en inglés, vale?
Na economía social é moi común que cada un traiga o seu propio dispositivo portátil ou que use o seu móvil persoal para o traballo, mezclando o correo profesional co seu correo ou incluso utilizando o WhatsApp para falar con outras empresas ou proveedores. Isto é moi común. E o riesgo desto é que, basicamente, a empresa non ten control sobre a seguridade dese dispositivo. Si ese empregado ou ese voluntario ou ese becario perde ou ten un malware no seu propio móvil personal ou no seu equipo de traballo e se conecta á rede da oficina, imaginemos que temos un NAS ou un equipo da oficina, o malware pode pivotar ou saltar entre os equipos da nosa propia rede. Entón, é moi perigoso. Temos que ter en conta tamén o que decía un pouquiño desas políticas laxas que son solamente con palabra e cando non hai un proceso claro. Isto vese moi claro no tema da xestión das baixas, vale? Os offboardings. O riesgo é que, basicamente, non hai unha política, por exemplo, de contraseñas escrita e cando un usuario deixa a nosa organización, abandona a organización, nadie se encarga de dar ese usuario de baixa en todos os servicios que ten asociados. Por que? Punto número 1, porque non sabemos a que servicios ten acceso, e punto número 2, non hai un sistema centralizado para dar de baixa todo eso rapidamente. Despois, tampouco temos unha política de contraseñas definida, é dicir, si o acceso a unha máquina crítica de produción a contraseña é 1, 2, 3, 4, 5, é o mesmo que non ter contraseña, porque é unha contraseña moi pouquiño robusta. A solución a isto, crear un manual de benvida digital sencillo, vale? Incluso poden ser 3, 4 páxinas que expliquen como se xestionan as claves, como se poden descargar e que hai que facer se se perde o móvil. Para o tema do offboarding, evitar as cuentas huérfanas, por así decir, un protocolo de offboarding na empresa. Cando unha persoa termina a súa vida profesional na empresa, o primeiro que hai que facer é desvincular os accesos. Aquí a idea sería centralizar todo, por exemplo, nun AD, vale? Para que? Para cando esa persoa deixe a empresa, cerramos todos os accesos, bloqueamos o perfil dese usuario e xa está. Con un solo clic podemos desactivar todos os servicios. Outros factores, a cultura da confianza. Nas pequenas empresas, como todo o mundo coñece a todo o mundo, tendemos a confiar nesa persoa, vale? Tendemos a decir, non vai pasar nada porque confío en Pepito, confío en Antonio. Non é que teñamos que desconfiar deles, sino de que todo o mundo pode ser atacado. Medo a preguntar por non quedar mal. É moi habitual tamén esta vergonza de, oye, caín nunha estafa de phishing, non lle vou comentar a nadie porque se van a rir de min, me van a despedir, pode ter repercusións, vale? O ideal nestes casos, o que hai que facer realmente, é comunicar a ameaza, comunicar o ataque, comunicar o que nos pasou. É a falta de información continua. Entón, hai que ter en conta o que falaba ao principio de todo da formación. A ciberseguridade non falla pola tecnoloxía, falla polas persoas, cando non lle damos ferramentas. E por eso estamos facendo esta formación. Estamos dando a todos vós, e moitas gracias por asistir, a formación necesaria para evitar todos estes ataques ou riscos. Vale, ahora vamos a entrar no bloque do risco segundo tipo de actividade. Como víamos ao principio de todo, vamos a definir os riscos que ten cada un dos principais bloques. O primeiro bloque vai ser a economía dos coidados. Estos son a xente que se encarga de coidar as persoas que teñen algún tipo de problema, persoas incluso maiores que non se poden valer por sí mismas ou teñen algún tipo de dificultade. Neste sector é especialmente delicado porque manéxanse datos de categoría especial, según o RGPD. Son datos protegidos por lei, vale? Que información suele ser esta? Suelen ser informes de diagnóstico, medicación, grados de dependencia, situacións de exclusión social ou incluso
pautas de comportamentos de menores. O riesgo destes datos ten un valor altísimo no mercado negro. É dicir, moito máis que, por exemplo, unha tarxeta de crédito. Por qué? Porque non se poden cambiar. Isto é fundamental entendelo. Ti, si che filtran a información da túa tarxeta de crédito, vas a túa aplicación do banco ou a túa oficina bancaria, bloqueas a tarxeta, cambias, danche un número novo e xa está, non pasou nada. Pero os datos médicos están vinculados dunha forma permanente a unha persoa. Si coñecemos que unha persoa ten unha patoloxía ou un problema médico de calquer tipo, tanto psicolóxico como unha dependencia de drogas ou o que sexa, estes datos, os cibercriminais, poden incluso utilizalos para extorsionar a esta persoa. Isto é moi delicado, repito. Hai que entender que o ransomware, por exemplo, non só cifra os datos para que esa persoa non poida traballar, sino que pode incluso exfiltrar os datos e amenazalos con publicar esa información. O que decía antes, se coñecemos que unha persoa ten certa patoloxía, que toma certa medicación ou ten certa dependencia, o cibercriminal pode amenazalo con publicar esa información e, entre comillas, arruinarlle a vida. Ou No, no, adelante, arruinarlle adelante. ou Y así arruinarlle a vida ahora. ou arruinarlle a vida realmente. Entón, o factor humano e a mobilidade tamén é outra cousa realmente importante. Donde está aquí a vulnerabilidade? Está no uso de aplicacións como de mensaxería móvil como WhatsApp ou como WeChat ou Line, que Line xa está un pouco máis en desuso hoxe en día, pero bueno, Signal, Telegram, esos son mellor xogos sonan un pouco máis. Utilizanse estas aplicacións de mensaxería que non están estandarizadas dentro da propia empresa para enviar fotos de feridas de pacientes, informes de seguimiento, datos de familiares. Isto por que se fai? Básicamente por comodidade ou por urxencia incluso. Oye, pásamo rápido, ten que ser agora, xestiono hecho rápido, entón utilizas estes medios que parecen máis rápidos, pero son moito menos seguros. O impacto desto, basicamente, é que se o traballador perde o móvil ou llo rouban e non está cifrado nin xestionado pola entidade, toda esa información privada queda exposta. É dicir, non temos control como empresa deso. O impacto reputacional ou a quiebra de confianza na economía dos coitados, o principal obxectivo é a confianza nas familias. É dicir, o estigma de se unha asociación de axuda a persoas con VIH ou unha cooperativa de cuidados paliativos sufre unha fuga de datos, as familias deixarán de confiar en eles. É dicir, o dano é a marca e a menudo é irreparable. Isto o que produce é un efecto de dominó. Por qué? Porque a pérdida das subvencións públicas e os convenios con administradores que exigen estándares de seguridade altísimo para renovar este tipo de contratos. Vale. Entón, o outro punto que vamos a ver é da industria, os riscos que ten a industria agroalimentaria e de economía circular. En cooperativas agrarias, se algún de vos estuvo no campo e veu este tipo de industrias, en cooperativas agrarias ou empresas de este tipo de economía circular, gestión de contratos con produtores, facturación son o corazón da actividade, basicamente. O riesgo de interrupción. Si o ransomware cifra os teus servidores de archivos, os teus móviles, os teus ordenadores ou onde teñes os contratos de facturas pendientes, a actividade económica desa empresa conxélase automáticamente. É dicir, non van a saber a quen comprarlle o material, non saben a quen pagar, canto lle debes a un produtor, nin que lle vendeches. É dicir, sí que podes chegar a saber, pero dunha maneira moito máis complicada e moito máis tediosa. Isto tamén nos pode levar a fraudes en facturas. É dicir, un ataque moi común en sectores deste tipo de industria é o ataque coñecido como man in the middle, hombre en el medio. Vale? Estes ataques interceptan un mail con unha factura real dun proveedor de fertilizantes, de maquinario ou do que sexa, cambian o número de conta
e ti envíaslle o pago a outro atacante, ao atacante. Na economía circular, os certificados de trazabilidade son ouro, vale? Se perdes o rexistro de que material foi correctamente reciclado, por exemplo, ou é de orixe orgánico ou o produto, realmente perdes o valor comercial e legal, incluso. Dependencia de proveedores externos. Neste tipo de industria é moi habitual e suele ser o punto máis débil e menos vigilados. Por qué? Porque na economía agro dependes normalmente de plataformas logísticas externas. Que quere decir con isto? Estos son, por exemplo, software de xestión de pesaxes, básculas digitales, sensores IoT no campo. É moi habitual ter sensores IoT para saber o nivel de regado dos seus cultivos. Estou falando de industrias un pouquinho máis grandes, quizás, isto xa non é tan a nivel pequeno ou local, pero bueno. O peligro aquí está na porta de atrás, é que moitas veces este tipo de sensores están expostos a internet ou a rede en xeral e poden ser atacados polos cibercriminales, porque estes dispositivos suelen estar moi pouquiño protegidos. Ahora vamos ao tema da industria cultural, que neste tipo de industrias, a diferencia da clonación persoal, aquí o obxectivo é gañar seguidores aproveitando a súa admiración, basicamente. Como se fai eso? Pois un caso moi común é con preventas falsas, é dicir, crean perfis de soporte ou club de fans oficiais para ofrecerse pasar por accesos prioritarios ou entradas a cambios de datos bancarios ou cosas así. Como se produce isto? Con robot handlers. Intentan secuestrar a cuenta oficial mediante phishing para publicar os enlaces de estafas cripto ou de contenido malicioso ante miles de seguidores que ten esa conta. Que impacto ten isto? Básicamente destruye a confianza do público e pode arruinar unha campaña de lanzamento que levaba meses de traballo. Como se fai isto? Vale, pois, por exemplo, os atacantes o que poden facer é crear un portal de venta que parece oficial, por exemplo, entradas-festival-sondocamiño.com, non? O festival que se dá aquí en Santiago de Compostela. En lugar de sondocamiño.com. Para qué? Para cobrar así as entradas do festival que realmente non son entradas do festival porque é unha página web falsa. Outro tipo de estafas son estafas de reventa ou de secondary ticking, que son perfils falsos que venden as súas entradas por mensaxe privado. Vale, isto é moi común velo en Wallapop ou este tipo de plataformas de segunda mano, que o usuario paga por Bizum aos estafadores e logo desaparece. O seguinte tipo de industria que vamos a ver son as enerxías renovables e as novas tecnoloxías. Neste tipo de industrias, o ataque máis habitual ou que máis solemos ver son, por exemplo, en plantas solares, eólicas, centros de datos. Suelen ser ubicacións realmente remotas. Entón, nestas ubicacións, oblíganos aos técnicos a usar conexións a distancia de mantenimiento e monitorización. Aquí quero que entendades que, lóxicamente, se temos un centro de paneis solares, a ubicación máis óptima para montar este tipo de infraestructuras quizás é nun sitio remoto ou os míticos ventiladores eólicos, eses tremendos molinos atópanse normalmente no cumio de grandes montañas. Non podemos ter un técnico destinado en cada un deses molinos eólicos. Entón, o que se fai é centralizar a conexión de todos eles para poder monitorizalo e ver se hai algunha avería. Como se fai isto? Pois é moi habitual ver por exemplo, VPNs de acceso a este tipo de sistemas ou hai algúns que son ainda máis vulnerables utilizando escritorios remotos directamente. É dicir, teñen un ordenador que controla todos estes
Todos estes aparellos o que fan é expoñer o porto RDP, que é Remote Desktop Protocol, que é basicamente para controlar un ordenador de forma remota, co cal gañaríamos acceso como atacantes a toda esta infraestructura de Molino. Outra característica moi común é as credenciais de acceso. Estes aparellos de IoT ou de industriais suelen ter contas de servicio ou credenciales de administrador de sistemas industriales por defecto. Os instaladores deste tipo de infraestructura o que fan é instalar o aparello que funcione e despreocúpase do tema da seguridade. Entón, utilizan as credenciais que trae o fabricante por defecto. Estas credenciais son realmente públicas, é dicir, ti buscas credenciais por defecto de aparello X e o fabricante suele facilitar que a contraseña por defecto do aparello X é admin. Isto podemos ver tamén moi comúnmente nos routers que nos ofrece o noso operador de telefonía móvil cando nos lo instala. Suele nos instalar o aparello e dixe a contraseña tela debaixo do router, non? Pois unha contraseña por defecto. Vale, pois cando ti accedes ao panel de xestión do router, a contraseña suele ser admin 1234, admin sin contraseña, este tipo de cousas. Entón, este tipo, o perigo aquí está en que este tipo de servicios expóñense á rede. Entón, se ti tes un aparello que ten un control remoto exposto a internet, polo cal calquera persona pode ver ese panel, digamos, ese panel de login para que o entendamos todos dunha forma sinxela, pode acceder a él con unha credencial que é conocida por todo o mundo, ao final todo o mundo pode acceder a ese equipo. E incluso chegará, por exemplo, a pagalo ou o que queira facer con él, o que permite tamén o protocolo. Entón, vamos a entender un pouquiño ahora o impacto real técnico non técnico, perdón, deste tipo de riscos. Cal é o primeiro que se nos ven á cabeza? Si por exemplo, como falábamos agora, paramos os dispositivos IoT ou os xeneradores eléctricos, lógicamente unha perda directa de cartos, vale? Porque paramos a produción. Outro risco que vai implícito, vale, a parada do servicio, é a perda de confianza de persoas usuarias e socios. É dicir, se eu son cliente dunha reguladora eléctrica e de repente esa reguladora eléctrica deixa de funcionar por 4 horas, eu como usuario vou a desconfiar desa compañía e quizáis queira rescindir o contrato con ela e non seguir contando con ela, vale? A parada de actividade, o que comentábamos, posibles sancións do RGPD no caso de que se filtre información da nosa empresa, como falamos nos casos anteriores, si somos infectados por un ransomware, nos cifran a base de datos e nos filtran a información, ou no caso dos datos médicos, que filtran a información dos nosos pacientes, aquí podemos enfrentar as sancións do RGPD, que suelen ser sancións bastante contundentes, quero dicir, son bastante pesadas en términos económicos. Moito tempo de xestión en enerxía o que se conoce como apagar lumes. É dicir, este servicio non vai, necesito que funcione xa. Eso é un lume, por exemplo. Vale, entón, o que nos queda claro con isto é que o problema non é o ataque, o problema é non estar preparado. Para isto, vamos a ver o análisis de algúns de casos reais. Como vichedes algúns de vos que me sigades por LinkedIn, vale? Neste punto vamos a falar do caso de Orange, vale? Orange, a empresa de telefonía móvil, que neste caso, o 3 de xaneiro do ano 24, comenzaba forte o ano, Orange sufreu un ataque. Para este exemplo, ou para este caso de uso, que vou explicar, gostaríame que todos vos fixerades unha pequena reflexión e vos puxerades na piel do usuario. O usuario, neste caso, que causou todo o ataque, chamábase Diego, entonces vamos a pensar que todos somos Diego, que traballamos en Orange, e somos pues, un empregado máis de Orange, estamos no noso día a día. Vale, pues resulta que o 3 de xaneiro de 2024 temos un problema. Vale.
de repente, a rede de toda a nosa organización, a rede de Orange, o noso texido productivo, durante varias horas, cae, deixa de estar operativo. Daí a pouco tempo, vese que en X, a rede social, un usuario chamado Snow publicou este tweet que estades vendo aquí, este post, perdón, publicou este tweet que podedes ver aquí. É dicir, o usuario estaba poñendo que estaba, fíxose ca conta de admin do servicio de RIP de Orange. Entonces, o proveedor fora víctima dun stealer log e obtuveron os datos de acceso a este servicio. Aquí podedes ver o stealer log en concreto, vale? Esta captura é da información que se filtrou ese stealer log, vale? Esta información do stealer log, este stealer log en concreto foi o Raccoon Stealer, vale? Raccoon é mapache en inglés. Nesta captura podedes ver como, bueno, igual non se ve moi ben pola resolución do PowerPoint, pero bueno, aquí estáse vendo que o computer name, é dicir, o ordenador infectado, foi Diego algo, vale, está censurado, pero bueno, foi Diego. Podemos ver incluso a IP do equipo, podemos ver o sistema operativo, se tiña antivirus, Facebook, directorios, todas as aplicacións que tiña, o sea, todo o software, perdón, que tiña instalado no equipo, as credenciales que se filtraron do equipo, e aquí, bueno, non sei se se verá moi ben, pero aquí vese o acceso a RIPE, ao servicio de RIPE, que é o que xestiona toda esta rede, non? Entón, aquí vemos o usuario e aquí a contraseña. Realmente, o usuario Diego, neste caso, vale, tiña almacenadas no seu equipo as credenciais do acceso a RIPE. Pero é que as credenciais do acceso a RIPE, neste caso, aparte de infectarse por stealer log, eran RIPE admin. É dicir, foches infectado por un stealer log e a contraseña do servicio era RIPE admin, unha contraseña que xa vimos que era moi sinxela. Entón, aquí podemos ver unha captura de Raccoon Stealer en ejecución, vale? E aquí gustaríame que, se vos acordades de fai un anaquiño, cando falei do tema do malware e da infección de equipos de oficinas e de empresas, non sei se recordades cales eran as principais vías de infección dos equipos, non? É dicir, cal era o principal malware? Tema de Office, tema de Photoshop, tema de AutoCAD. Pois, neste caso, Diego, vale, que podría ser calquera de nós, tiña instalado KMS Pico no seu equipo. É dicir, para que entendamos un pouquinho a situación, Diego tiña instalado no seu equipo non sabemos se de traballo ou persoal, vale, KMS Pico, é dicir, o activador de Office ou de Windows, non sabemos. Os investigadores deronse conta de que Diego realmente tiña o stealer log que proviña do KMS Pico. Algúns de vos pensades, oye, pues, en que lío se meteu Diego, non? Simplemente por activar Windows ou Office. Vale. O stealer log, vale, isto é unha salida do stealer log, logo de que infectou o equipo de Diego, e, como podedes ver, dá unha información bastante detallada do equipo. Vale. Aquí podemos ver un pouquiño, pois eso, o tipo de versión que tiña, a VPN, que tiña o Office 2021, e nada, un pouquiño eso, a información. Mira, aquí tiña o xogo de Spiderman instalado. Entón, nada, eso, un pouquiño que fagades a reflexión de se utilizo o meu equipo persoal para o traballo, que non teña nada ilegal ou software deste tipo, e se é o noso equipo de empresa moito menos instalar este tipo de software. Outras vías de estafa que vamos a ver a continuación son, bueno, un pouquiño isto, os maleantes en redes sociais e internet, o que falábamos antes. Os anunciantes realmente pensade que non requiren validación. Nada me impide crear un perfil falso
en X ou en Instagram, anunciando que vendo unha bicicleta que custa 3.000 euros e vendela por 1.000 ou 1.200, ofrecendo un desconto super agresivo e facéndome pasar pola página oficial. Entón, sempre que vayades a comprar algo, intentad ir aos medios oficiais ou medios que vos confiades en eles. Non é ouro todo o que reluce, vale? Utilizarán normalmente a enxeñería social e diránnos o que queremos ou o que necesitamos escoitar para convencernos de que fagamos algo que queremos. O que falábamos antes da estafa das inversións é que, por exemplo, é moi común ver ese ROI, o retorno de inversión, que é un mensaje que sempre sigue a estructura similar a solen non vender como eu estaba como a ti, pero descubrín este super secreto, ou este truco, ou este tip, non? E compártenos ese secreto altruistamente con nós, vale? Bueno, con nós ou con toda a súa rede, vale? Móstranos capturas de que obtuvo os beneficios do 500% nunha semana. Só necesitou 100 euros para gañar 5.000. O riesgo aquí é que acabes depositando os cartos en plataformas falsas ou que simulan ganancias, pero que nunca che permiten retirar o capital. Vale? Isto ves tamén moito ahora, hoxe en día, co tema do fitness ou do cuidado do corpo, e hai moita xente que aproveitan esa vulnerabilidade da xente e queren un cambio físico rápido e venden pois rutinas secretas, produtos secretos, suplementos máxicos, que no mellor dos casos son unha estafa solamente económica e no peor incluso un riesgo para a propia salud. Os 3 tipos de técnicas máis habituais que utilizan poden ser deepfakes e clones, basicamente. Un deepfake sería, seguro que tendes visto algunha vez incluso en redes como TikTok ou Instagram, que implementan dunha forma sinxela que fan que a nosa cara sexa como a de algún famoso ou conocido e suplantando incluso tamén a voz, non? Co tema da IA, isto hoxe en día estandarizouse moito, é moito máis difícil de detectar. E nada, eso. Estos anunciantes ou estos vendedores o que nos van a vender normalmente é escasez. É dicir, só quedan 5 plazas na miña mentoría, este vídeo vaise borrar en 24 horas, para forzarche a tomar esa decisión rápida, como falamos ao comezo da charla. Os cursos gratis tamén son un método habitual e a menudo utilízanse para acceder como barreira de entrada, para baixar a barreira de entrada e que os usuarios entren, fagan 2-3 horas do curso e logo digan, vale, quero o curso completo e realmente o curso enteiro non ten moita máis cousa. Entón, tende cuidado con isto, vale? Incluso en plataformas coñecidas como Amazon, vale? Isto pode sorprender a algún, pero hai veces que en Amazon o propio vendedor do produto che di que oye, non fagas o produto a través de Amazon directamente, contáctanos a nós directamente a este correo que che pasou aquí e fagoche un desconto. É dicir, se estou comprando algo que vale, imaginémonos, 100 euros, se mo faz a través do correo que che estou solicitando e tal, e me faz o pago a través de Bizum ou transferencia bancaria ou un método de pago alternativo ou criptomoedas, fagoche un 20% ou un 30% de desconto. En lugar de pagar 100 euros, vas a pagar 70 ou 60. Sabes, un desconto super agresivo e lógicamente fraudulento. Isto tamén é moi común velo en webs de segunda man, como poden ser Wallapop, na cal tes o método de pago oficial que che facilita Wallapop, que está respaldado por eles, ou como é un entorno entre clientes, falas co anunciante e quedades en que el che envíe e ti pagas a través de Bizum ou unha plataforma externa a Wallapop, co cal el pode desaparecer e non enviarche nunca o produto que ti compras ou viceversa. Falábamos antes tamén do posicionamento en Google, é dicir,
hai moitas páxinas fraudulentas que o que fan é pagan os anuncios de Google para posicionarse máis arriba e desta forma conseguir aparecer nas primeiras posicións e que accedamos a súa páxina en lugar de acceder á páxina oficial. Vale. Entón, outra cousa que temos que ter en conta é como poden contactar con nós. Os atacantes utilizan técnicas cruéis e sin ética para roubarnos os cartos. É dicir, non é buena idea pensar que eu non caio nesa estafa ou nesa atrapallada, non? Inda que algún de vos lle parezca que isto non pode pasar, é moi común e cada día está se vendo máis que o timo do falso romance, vale? Non sei se vos sonará algún de vos, pero basicamente o que fan é aproveitando a suplantación de perfil ou de contas falsas en Instagram ou algún outro tipo de rede social, donde máis se ve en Instagram, un usuario contacta por redes ou tamén en Tinder por apps de citas e mostran moito interese en nós, vale? Un interés moi intenso e moi específico. Contestan super rápido, crean un vínculo emocional super fuerte e unha dependencia incluso psicológica, non? Falando con nós todos os días. Unha vez teñen a nosa confianza, o que fan é que de repente surxilles unha emerxencia, un accidente, un problema de aduanas, un problema de un regalo para a víctima ou é imposible pagar un billete de avión para conocerse, porque normalmente estos atacantes o que suelen facer é, se eu, por exemplo, vivo en Galicia, eles viven pois, por exemplo, en Alemania, ou viven en Suiza, ou viven en Latinoamérica ou viven en Estados Unidos. É dicir, sempre países estranxeiros para que haxa moita distancia e non se poidan conocer a non ser que fagamos un viaxe. Unha vez teñen todo isto, o que fan é piden cartos vía transferencia bancaria, tarxetas regalo, cripto ou, peor aún, usan a vítima como mula de cartos para blanquear fondos en outras estafas. Entón, outra cousa que tamén temos que ter en conta, moita xente toma a lixeira, é o tema das redes sociais. Moitos atacantes, se somos víctimas, o sea, se somos o target, o obxectivo dos atacantes, poden incluso estudiar as nosas redes sociais para ver cando estamos na casa, cando non, que patróns de conducta temos. Aquí podedes ver o caso de unha familia que lle roubaron todas as súas pertenencias por publicar, neste caso en Facebook, pero isto é moi común en Instagram tamén, por publicar que estaban de vacacións, vale? Esta familia foi de vacacións unha semana a outro país, publicou en Instagram, os atacantes neste caso eran ladrón, non? Sabían que eles estaban fora e aproveitaron ese período de unha semana, mentre estaban vendo as historias de que estaban fora, para entrar na súa casa e roubar, sabendo que non había nadie dentro. Entón, tende cuidado cas cousas que colgades en redes sociais, sobre todo isto do tema das vacacións, porque os atacantes poden estar en calquer lugar e poden nos estar espiando e esperando a que salgamos da nosa vivenda para atacarnos. Non sei se vos lembrades, pero fai un tempo saleu unha noticia e fíxose moi resonada, é que no ano 23 o futbolista o exfutbolista do Real Madrid e do Sevilla, Sergio Ramos, entraronlle a roubar na casa, vale? O tema está, ou o quinta cuestión está, é que os atacantes, ou os ladróns neste caso, o que fixeron foi que, mentras sabían que Sergio Ramos estaba xogando un partido de Champions League co Sevilla, noutro país estranxeiro, en Alemania creo que era, o grupo de ladróns, sabendo que estaba el fora polo propio calendario de partidos e que iba a xogarse xornada, pois o que fixo foi colleu, entrou na casa a roubar en Sevilla, a finca é conocido como La Alegría, e entraron a roubar na casa. Os ladróns, o tema está en que sabían que el non estaba a ciencia cierta porque estaba xogando o partido, non?
Na casa estaban os seus fillos e creo que tiñan dúas coidadoras dos rapaces porque eran menores e nada disso. Outra cousa importante que temos que ter en conta é que poden utilizar tamén os nosos metadatos, vale? Os metadatos son datos que veñen nas imaxes e están incrustados nas imaxes e nos dan información extra. É dicir, se eu ora collo e saco unha foto, a propia foto non solamente ten a información da foto, sino que añade datos extra. En que hora e fecha se tomou, a ubicación da foto, tipo de sensor, móvil que sacou, etc. Cando non subimos esta foto a redes sociais, sí que é verdad que as novas redes sociais xa limpan estes metadatos, entón non temos esa información. Que pasa? Moita xente, cando fai a publicación en Instagram ou en Facebook ou onde sea, añade unha etiqueta. Esa etiqueta é, pois, a localización Santiago de Compostela ou Sevilla ou que sexa. Vale, pois esta información sí que se pode extraer do propio Instagram. Entón, que fan os atacantes? Os atacantes teñen ferramentas como, por exemplo, esta de aquí, que é o SyncGram, que esta ferramenta o que fai é extraer eses metadatos, vale? Aquí podedes ver a axuda da ferramenta que nos explica un pouquiño o que está facendo, que é extrae todas as direccións registradas nas fotos, ubicacións xeográficas, etc. FNUM obtén o número de teléfono do usuario, se está vinculado ao seu perfil de Instagram ou se é público, vale. Filef descarga todos os seguidores e seguidos nunha lista para saber a quen sigue, a quen non, poder determinar patróns. Comments, analiza todos os comentarios e todas as fotos buscando patróns de con quen interactúa. Target, lista todos os usuarios que etiquetou a persoa, permitindo trazar círculos de confianza. Entón, eso o que fai é que os atacantes poidan perfilar moi ben o noso perfil, valga a redundancia. Entón, tendo todo isto claro, vamos a falar agora dos incidentes de seguridade. Para falar dos incidentes de seguridade, o primeiro que vamos a facer é definir un pouquiño que é un incidente de seguridade. É un incidente de seguridade é calquer feito non esperado que teña un impacto sobre a confidencialidade, integridade ou disponibilidade da nosa empresa. Para isto, hai que diferenciar moi ben o que é un ataque e o que é un incidente. Un ataque é unha acción deliberada e malintencionada lanzada por un axente externo, un atacante, para explotar unha vulnerabilidade. O obxectivo é roubar datos, cifrar os nosos equipos, tumbar o servicio ou suplantar a nosa identidade. Entón, un incidente, a diferencia dun ataque, é un feito que afecta a seguridade. É calquer evento que compromete a confidencialidade, integridade ou disponibilidade dos datos. O orixen pode ser un ataque exitoso, pero tamén pode ser un erro humano ou un fallo técnico. Un exemplo claro sería que un usuario que borra accidentalmente a carpeta de fotos do noso NAS ou a carpeta de facturas do noso servidor de ficheiros, ou incluso, por exemplo, unha inundación como pasou na traxedia de Valencia fai un ano, que pode corromper todos os servidores, deixando os servidores inactivos, perdendo datos, etc. Vale. Resumen, un resumen así global para que entendades é que todo ataque exitoso é un incidente, pero non todo incidente é un ataque. Vale. Que debemos proteger? A confidencialidade. Vale, aquí vamos a definir as tres patas básicas da información, que son confidencialidade, integridade e disponibilidade. A confidencialidade só é accesible a persoas, procesos ou entidades autorizadas. A integridade quer decir que a libre modificación non está autorizada e que temos trazabilidade dos cambios. A disponibilidade quer decir que a información é accesible sempre que o precisemos. Que facer ante un incidente? O paso máis importante é xestionalo. Que quere decir isto de xestionalo? É que temos que ter claro que un incidente é inevitable sufrir un incidente de seguridade. Por iso debemos reducir a probabilidade de que ocorra,
tomar medidas preventivas para reducir o impacto. Reducir o impacto cando xa aconteceu. E aumentar a nosa capacidade de resistencia ante ese tipo de incidente. Vale? Como acontecen normalmente este tipo de incidentes? Como falábamos antes, os incidentes podense dar por moitos motivos, pero hai tres principales causas, que son accidentais, os incidentes poden ser accidentais, intencionados ou causados por ciberatacantes ou cibercarrachos. Tipos os incidentes accidentais son o borrado dun ficheiro, como comentábamos antes, que non servía, o envío dun correo a destinatario equivocado. Intencionados. Aquí temos, por exemplo, cando un empregado descontento rouba información, provoca infeccións ou dan acceso a un terceiro. Este é como o que se lle conoce como un insider. Unha persoa dentro da organización que provoca un incidente intencionado. Ou os incidentes que son causados por ciberatacantes ou cibercarrachos. Utilizan malware que introducen aproveitando debilidades dos nosos sistemas e a nosa ingenuidade ou falta de preparación. As sinais dun ataque de enxeñería social, como falamos en numerosas ocasións anteriormente, é, por exemplo, a urxencia ou a presión, solicitudes raras, pedir contrasinais, datos persoais, financeiros, erros ou anomalías de ortografía nos mensaxes. Cada vez é menos, sobre todo co tema da IA, porque axuda moito a este tema de xeneración de textos e demais, pero bueno, é moi típico, por exemplo, isto que temos aquí, que é un exemplo dun SMS de Banco Santander, que nos chega nos un mail de banco, un SMS de Banco Santander, cando nós non temos, por exemplo, conta do Banco Santander. Isto xa é un claro indicio de que ese mensaxe é fraudulento, vale? Debemos fixarnos tamén na URL, que esta URL non ten moita pinta de ser de Banco Santander. Outro tipo de sinais son ofertas, o que comentamos antes, ofertas demasiado boas, premios ou descontos exagerados, ameazas ou medo, bloqueo de contas, sancións, multas se non se actúa, o que falábamos da DXT. E canais pouco habituais como pedir por correo ou teléfono en aplicacións de compras. É dicir, estamos por Wallapop falando e de repente dinnos que falemos por WhatsApp para que sexa máis cómodo. Isto debemos evitar sempre. Entón, nada, aquí temos un exemplo dun ataque de enxeñería social da Axencia Tributaria, vale? Este é mail de phishing típico da Axencia Tributaria. Vale, aquí tiña preparado un pequeno vídeo sobre un ataque de enxeñería social por chamada telefónica, pero vexo que vamos algo xustos de tempo, entón, se nos dá tempo ao final, poñémolo, se non, pois nada. Un vídeo moi anecdótico. Vamos ahora a falar das boas prácticas ou as recomendacións, que para isto vamos a falar da xestión dos riscos como boas prácticas, vale? Unha boa estrategia de xestión de riscos simula os escenarios para entender por que chegan e prevelos. Estas estrategias tamén serven para registrar os riscos xa acontecidos, aprender deles e mellorar. As estrategias deben de ter tamén accións e controis de prevención, detección e reacción, básicamente. Xestión de riscos por madurez, vale? Eu vou seguir unha estrategia de menos a máis. Definir medidas sinxelas para cumprir os principais problemas e pensar as medidas e non aplicalas por impulso. Aquí un exemplo claro estaría nas copias de seguridade. Para as copias de seguridade é moi recomendable aplicar o que se chama a regla de ouro das copias de seguridade, que é a regla 3-2-1. 3 quere dicir 3 copias dos datos, o archivo original máis 2 copias de seguridade. 2 quere dicir 2 soportes diferentes, non guardar toda a copia de seguridade no mesmo servidor. Por exemplo, se temos un NAS que son discos duros, guardar outra copia nunha unidade de cinta ou nun disco duro externo, vale? Non guardar todo no propio NAS. É unha copia fora do sitio, offsite. É dicir, fundamental en caso de incendio, roubo, inundación da oficina.
guardar unha das copias nun sitio externo e que si temos todas as copias, por exemplo, na oficina, pois guardar unha das copias fora da oficina, na casa de algún dueño. Lóxicamente ten que estar todo cifrado para manter a integridade dos datos, pero xestión, bueno, eso, un pouco o que falaba agora da regla de ouro, 3-2-1. E outra pata desto é poñer as medidas complementarias ás medidas básicas que xa temos definidas. Unha vez temos as medidas base xa definidas, podemos añadir complementos. É dicir, teño un proceso de recuperación, teño as copias de seguridade feitas? Sí. Vale, pois agora trazo un plan de proceso de recuperación das miñas copias. Teño unha política de probar as miñas copias todas unha vez as teño feitas, porque se eu fago as copias e non as probo, é prácticamente o mismo que non facelas, porque non sei se esas copias o día de mañán, cando as teña que levar a cabo ou ejecutalas, poida haber que realmente me solucionen o problema de non ter información. Outra pata importante é revisar a túa estrategia global tendo en conta todas as medidas. Por exemplo, cada canto revisamos a nosa estrategia de copias. É dicir, si temos unha estrategia definida de copias de seguridade para a nosa empresa de 10 empregados, pero dentro de 2 anos a nosa empresa ten 50 empregados porque foi moi ben e crecemos moito, a estrategia de copias de seguridade seguramente xa non sexa a mesma, porque a información vai ser moito máis grande. Hai que incluir os novos sistemas que vayamos añadindo e ter en conta as leis vixentes na retención da información. Vale. Ahora vamos a falar de boas prácticas en general, vale? Para usuarios e para usuarios e para o entorno personal. É o tema das contrasinais, vale? Inda que isto tamén aplica ao ámbito da empresa, os contrasinais recomendamos que sean robustos. Quero dicir, non podemos ter un contrasinal de menos de 12 caracteres, nin que sexa solamente números, solamente letras. Debemos manter números, mayúsculas, minúsculas e símbolos. Esta tabla que vemos aquí é unha tabla de canto tempo levaríalle a un cibercriminal romper ou adiviñar unha contraseña según estas características. É dicir, se só son 4 caracteres e só ten números, a contraseña rompese instantaneamente. Se son 4 caracteres e só minúsculas, tamén se rompe instantaneamente. Sin embargo, se son 4 caracteres e temos números, mayúsculas, minúsculas e símbolos, xa tardamos 9 segundos. Se vamos baixando hasta 12 caracteres e números, mayúsculas, minúsculas e símbolos, aquí xa vemos que o tempo é máis de moitos anos. Se vamos a 13 caracteres, números, mayúsculas, minúsculas e símbolos, aquí xa vemos que é 11 billones de anos. É dicir, é prácticamente irrompible esa contraseña. Con 13 caracteres, números, mayúsculas, minúsculas e símbolos. Tan sinxelo como eso. Entón, uso de contrasinais robustos. Aquí hai dúas principais premesas. Que sea moi difícil de adiviñar, pero ao mesmo tempo ten que ser sinxelo de lembrar para ti. Aquí eu o que recomendo personalmente é utilizar, por exemplo, 4 palabras ou 5 palabras que sepamos e teñamos presentes, como poden ser armario, coche, mesa e silla, e esas 4 palabras irlle intercalando un punto, un guión, un asterisco, calquer símbolo. Eso xa nos dá unha contraseña moi robusta, porque son moitos caracteres, e sinxela de recordar para nós. Tamén é recomendable que esas palabras non afecten ao noso ámbito personal. É dicir, se, por exemplo, o meu traballo, que é a ciberseguridade, esas palabras intentarei que non estén relacionadas con ciberseguridade, non poñer cousas como ordenador, malware, virus e cousas polo estilo. Utilizar contrasinais robustos, que non compartamos con ninguén, é dicir, non compartir a nosa contrasinal con nadie. Na seguridade da información non vale usar a premisa de é meu amigo, é de confianza, etc. Sobre todo, isto vese moito no ámbito profesional, cando un usuario marcha de vacacións, comparte o contrasinal do seu equipo cun compañeiro por se ten que acceder ou necesita calquer cousa que entre no seu equipo. Vale.
Isto non é o ideal e non se debería facer. Uso de comprobar a robustez da nosa contraseña. Existen ferramentas en liña que nos permiten comprobar si a nosa contraseña o que nos pensamos é realmente segura ou non, como por exemplo How Secure is My Password. Esta ferramenta dinos, pois a túa contraseña é segura ou non é tan segura. E existen tamén outras ferramentas que nos permiten comprobar se a nosa contraseña foi filtrada na rede, vale? Have I Been Pwned é unha destas ferramentas que é gratuita e nos permite saber se a nosa contraseña foi filtrada ou non. Eu tamén recomendo moito utilizar un xestor de contrasinais, vale? Aquí a típica pregunta é, vale, cal é o mellor xestor de contraseñas? Só podo dar unha resposta, vale? O mellor xestor de contraseñas é o que utilices. É dicir, pode ser que a nivel técnico haxa un xestor de contraseñas que sexa mellor que o outro, pero se non utilizas ningún é bo. Eu recomendaría que utilices algún e unha vez utilices ese, estés cómodo con ese, logo mires se é mellor outro a nivel técnico ou é peor, pero polo menos utiliza algún. Unha vez des o paso de utilizar un, logo podemos valorar, oye, é mellor este por este motivo ou por este, ou é mellor o outro. Tamén é unha cousa moi persoal e moi de adaptarse a esa persoa. É dicir, si X xestor de contraseñas a nivel técnico é moi bo, pero non se adapta ao teu fluxo de traballo, non o vas a utilizar, entonces xa non é bo. Para ti, tens que utilizar o que sea cómodo e che aporte seguridade. Hai que atopar ese equilibrio. A ventaxa do xestor de contraseñas, bueno, penso que creo que todo o mundo hoxendía xa o sabe, pero se non recalcámoslo, non hai ningún tipo de problema, é que a ventaxa que teñen principal é que gardan os contrasinais encriptados, xeran, todos teñen un xenerador de contraseñas para xerar contrasinais robustos, e só tens que lembrar un contrasinal, que é o do xestor de contraseñas. Non tens que lembrar contrasinais para todos os servicios. O xestor de contraseñas o que nos permite é non reutilizar as contraseñas, porque é moi habitual que os usuarios reutilicen a súa mesma contraseña para todos os servicios. Isto trataremoslo máis adiante. Cousas que suele pasar son moi habituais o guardar as contrasinais dos navegadores, apuntalas en ficheiros nun ordenador, apuntalas nun post-it na mesa, nun lugar visible. Vale, por que non é recomendable isto? Básicamente porque os infostealers, por exemplo, que vimos antes, o Raccoon Stealer, é de Orange. Entón, está diseñado especificamente para buscar na base de datos dos navegadores, ao ser unha ruta estándar, predecible, os virus encontran e vacían en segundos. Entón, os navegadores normalmente utilizan un cifrado débil, aunque as claves están cifradas, vale? Realmente as claves están cifradas, a chave para descifrar estas contraseñas suele estar almacenada no propio equipo, a menudo protegido pola sesión de usuario en Windows e Mac. Vale? Se alguén entra na túa sesión, ten todas as túas chaves. Acceso físico directo, calquer persoa con acceso físico ao teu PC, ao teu ordenador, un compañeiro de traballo, un técnico externo, o que sexa, pode ver todos os contrasinais en texto plano entrando na configuración do navegador sin necesidade dunha clave maestra. Entón, isto todo hai no que ter en conta a hora de xestionar as contrasinais é porque non se deben guardar no navegador. No uso de contrasinais tamén o que comentaba antes, hai que lembrar contrasinais de uso para cada aplicación, é dicir, cada aplicación debe ter un contrasinal distinto a outra. Non debemos reutilizalos en distintas aplicacións e debemos renovalos de cando en vez. Por exemplo, si sabemos que, como comentaba ao principio da sesión, que PC Componentes sufriu unha filtración de datos estes días, o noso traballo sería coller, entrar na página web de PC Componentes, cambiar a nosa contraseñal de inmediato e xa estaría. O xestor de contraseñas facilítanos esta labor. Por qué? Porque nós anotamos a nosa contraseña no xestor de contraseñas e non temos que recordar esa única contraseña para cada aplicación. Se non sería inviable.
Vale, ahora entramos no doble factor de autenticación, que basicamente consiste en utilizar máis de un factor de autenticación cando non sexa posible. Vale, aquí hai que equilibrar a seguridade e a usabilidade. Os pilares do FMA son o que se lle conoce como o triple candado e son algo que ti sabes, algo que ti tes e algo que ti és. Explícome. Algo que ti sabes sería o conocimiento e a capa tradicional, vale? Unha contraseña, un PIN, a resposta a unha pregunta de seguridade. Isto é o máis vulnerable porque poden roubar, adivinar, comprobar, comprar no mercado negro, como vimos anteriormente, é que hai que ter claro unha cousa, as contraseñas están destinadas a ser filtradas, vale? Outra pata é algo que ti tes, unha posesión. Aquí entra o factor físico, non? É dicir, un teléfono móvil, onde recibes un SMS ou unha app como Google Authenticator, Microsoft Authenticator, algún tipo destas aplicacións, ou incluso unha tarxeta inteligente ou unha chave de seguridade USB, como pode ser unha YubiKey. Non sei se vos sona algún de vos, pero buscadeo en Amazon, suelen ser bastante baratas, en torno a 20-30 euros podedes atopalas. É algo que ti és, é outra das patas fundamentales. E aquí está o tema da biometría. Seguro que moitos de vos, por exemplo, cando accededes á aplicación do vosso banco, tendes habilitado en iPhone a lectura facial ou en Android a huella ou a lectura facial. Entón, esta huella dactilar, o reconocimiento facial e o escaneo de retina no iPhone, máis ben, é o máis difícil de replicar, vale? Eso é algo que ti és. Vale. Non lle é moi importante cifrar a nosa información. Non lle poñamos só un contrasinal, utilizar unha ferramenta de encriptado. Que quere decir isto? Debemos cifrar o contenido do noso equipo, por si algún día nos lo rouban ou perdemos, que os atacantes non poden acceder a toda a información que hai dentro. Para isto, hai diferentes ferramentas, como por exemplo poden ser PGP Tools, Cryptomator, o BitLocker no caso de Windows, Apple File Vault Encryption no caso de Mac. Bueno, hai multitud de ferramentas para isto. Bloquear o noso equipo. Cada vez que nos levantemos no noso posto de traballo, debemos adoptar como boa práctica bloquear o noso equipo para que ningún compañeiro poida acceder a él. Eses segundos de diferencia poden ser causa de un intento de ataque ou de incidente. Non instalemos calquera cousa nos nosos equipos, un pouco que víamos antes de non instalar aplicacións piratas ou craqueadas, nin tampouco nos móvil. Non recordemos que un móvil non deixa de ser un ordenador, vale? Manter os nosos equipos actualizados para previrnos de vulnerabilidades tipo Zero Day como vimos nos casos anteriores. Actualizar o noso equipo non nos vai previr totalmente, pero sí que nos vai axudar a mitigar este tipo de vulnerabilidades. Desconfiar de todo, vale? Sempre que descarguemos un archivo executable ou unha aplicación, podemos utilizar a página web que temos aquí en pantalla, que é Virus Total, totalmente gratuita, collemos o archivo, arrastramos, pegámoslo na web, e a página web vai pasar, creo que son ahora mismo 78 ou 80 motores de antivirus, e vai nos decir a reputación ou o estado que teñen este tipo de software. Ollo cas wifis públicas, inda que hoxe en día é un pouco menos común ver isto porque a xente suele ter datos ilimitados no seu teléfono e suele ser raro que se conecten a wifis públicas, pero se vos conectades utilizade VPNs para encriptar o vosso tráfico e que non sexa visto, vale? Aquí falamos da clasificación de información. Se tes claro a sensibilidade da tua información, vai ser moito máis doado poñer medidas para protexelas. Vale, aquí un pouco que falamos. A información clasifícase en confidencial, interna e pública. Avisar sempre e canto antes, vale, isto é fundamental, ante a mínima sospeita dun incidente, avisamos canto antes para que poidamos actuar e parar o tempo. Cando sufrimos un intento de phishing ou nos estamos dando de conta de que estamos sendo atacados,
é importante comunicarnos co equipo que xestione este tipo de incidentes para que poñan as medidas correctas e poidan sanitizalo da forma correspondiente. Non hai que deixar todo na man da tecnoloxía, vale? O noso xeito de actuar vai marcar a diferencia. É dicir, como comentaba anteriormente, as persoas somos o método de entrada máis común para todo este tipo de vulnerabilidades. Como podedes estar vendo hasta o momento, pese que o malware ou as técnicas son cada vez máis sofisticadas, o foco principal somos as persoas. Non están sendo os medios técnicos, son as persoas realmente a quen están atacando. Están buscando métodos de enxeñería social cada vez máis sofisticados, métodos para confundirnos, métodos para que tomemos decisións con urxencia. Entón, a medida de protección máis eficaz que pode ter unha empresa é ter os usuarios formados. Por eso estamos facendo este tipo de charlas e de concienciación. Vale, vamos a proceder agora cas reflexións finais e un pouquiño os key points ou as reflexións que nos levamos, que o ciberrisco é real, está en crecemento, o obxectivo é puramente económico, é dicir, as empresas, os cibercriminais neste caso, o que buscan é rédito económico, a ciberseguridade comeza nas persoas, vale, isto é imprescindible entendelo, a ciberresiliencia é o novo estándar, e a madurez construíse paso a paso. Pois, dito isto, nada máis. Moitas grazas polo voso tempo, que é o máis valioso que temos. Moitas gracias por asistir a todo o mundo. Nada, se hai algunha pregunta, podémola ver agora que quedan uns minutiños, podemos ir con eso. Se alguén lle surxe unha pregunta despois ou mañá ou cando sexa, creo que tendes o meu correo na presentación, podedesme mandar un mail sin ningún tipo de problema, vale? david.barros@doingit.com contestaremos sin ningún problema. Se agora non tendes ninguna dúda e me queredes mandar outro día por privado, o que sexa, sin ningún problema. Vale. Mira, tiña aquí unha pregunta de Raquel. Os nosos equipos son Mac e utilizamos o xestor de contraseñas de aplicacións do sistema Mac, ya veros. É recomendable usar esta ferramenta? Aquí, Raquel, o xestor de contraseñas de Mac, creo recordar que é un xestor de contraseñas normal al uso. Entón, bueno, si é o xestor que utilizas no teu día a día che sirve sigues os patróns que comentaba de unha soa contraseña para cada aplicación, non vexo por que non. Podes probar outro xestor de contraseñas si ves que che encaixa, que se integre ben co teu ecosistema. Eu, por exemplo, en iOS teño comprobado que Bitwarden intégrase bastante ben, vale? Bitwarden, teño por aquí atrás unha fotiña. É azul, o logo é azul, este de aquí, vale? Este de aquí arriba, Bitwarden. Tes extensión de navegador, cliente de escritorio, cliente no móvil, bueno, intégrase bastante ben co ecosistema de iOS e pode ser cómodo tamén, si queres outra opción, vale. Vale, pois se non hai ningunha dúda máis, damos a sesión por finalizada. O dito, se tendes calquera outra dúda ou vos surxe calquera outra dúda a maiores despois, podesme mandar un correo con total confianza, vale? david.barros@doingit.com. Agradecer de novo a Rede Usumo e a Liesga por contar con nós para esta formación. Nada, vémonos en calquera outro evento. Moitas gracias a todos e moitas gracias polo vosso tempo. Chao, chao.